Nacín o 3 de novembro de 1928 na parroquia de Grés, no Val de Ulla, onde Ulla se une co Beza. Son fillo de labregos, eu mesmo fui un traballador a terra de rapaz, iba colgando ao monte, traballaba nas leiras, todo con meus pais. A escola era aquelas escolinhas unitarias que había entón, ibas á escola entre os 7 e os 14 anos, e a infancia foi unha infancia moi de escasece, de limitacións, de roupa remendada, de camiños con lama, de zocos, de pan de broa, todo eso. Na época en que os xoguetes tiñamos que facer os rapaces, o cal tiña dúas vantaxes, e era que aprendíamos a valencia de manexar ferramentas mínimas e tamén de cuidar os xoguetes, porque como fixéramos nos cuidábamos, daquela non había xoguete de tenda, ou habría, nas cidades había xoguete de tenda, e si, das xogueterías, pero eso para nos era algo completamente fora de hábito, porque aquí na aldea sí que non había nada. Balbino, un rapaz dunha aldea de Galicia dos anos 40 do século pasado, de 12 ou 13 anos de idade, marcha da casa e nun caderno vai contando, en primeira persoa, as peripecias do seu existir. Entre esgotadores traballos no agro, estreiteces económicas, medos, supersticións, friaxes e roupa remendada, Balbino consegue, a pesares de todo, sobreporse á adversidade e desfrutar da súa infancia coa ilusión do que realmente é. Un simple neno cheo de vitalidade e esperanza no futuro.